5 fachadas de inmobles de Ordes exhiben desde hai uns días a súa nova cara, a que lle outorgaron artistas gráficos participantes na última Desordes Creativas. É a arte que transforma unha parede insulsa, mesmo fea, en obra atractiva pro desfrute de viandantes. Sí, a resposta é moi positiva, tanto da veciñanza como de moitos visitantes que veñen ese proceso a Ordes para ver os murais. Temos tanto na web como ao longo de todo o ano, durante o festival sobre todo, pero ao longo de todo o ano temos moitas visitas de distintas partes do estado que veñen a Ordes ese proceso para ver os murais. A maioría de murais están en zonas de moito tránsito. Non é o caso deste, na fachada do Instituto Maruxa Mallo, pero que se pode visitar cando o centro está aberto. Os primeiros murais artísticos de Ordes foron realidade hai 9 anos e outras vilas seguiron o exemplo. Aquí está plasmada a creatividade de artistas destacados. Pasaron moitos artistas, temos 55 murais, pero bueno, pasaron máis artistas por aquí. De primeira liña total, non? Poderíache decir como Liken ou Blue, que é un artista moi coñecido, entre outros, non? Hino ou mesmo Borondo que temos aquí detrás. Os implicados en Desordes Creativas din que co paso das edicións vai habendo algo de implicación institucional con esta iniciativa e cada vez maior recoñecemento cidadán. Que es otro hombre, esa es otra cosa, está precioso. Si está muy bonito. Antes que era, yo qué sé, ¿qué le voy a decir yo? No, a ver si allí, ladrillo de cemento. Pues eso, ya está allí, ¿no? Gracias. Así que, muy bien, ¿eh? Si eso está muy bonito, hombre. Si eso está muy bonito. Gracias, muy amable. A edición deste ano incluiu un taller na que os artistas tamén lle deron unha cara máis amable a 7 colectores de vidro. Estes engadiranse os outros 10 que xa están en servizo.